Este curso, o noso centro CPI As Mirandas de Ares, estamos a traballar un proxecto chamado Dende Ares cara ao mar. Buscando autores de poemas relacionados coa auga, atopamos este de Manuel María, titulado O noso barco, do libro Poemas, soños da gaiola, publicado en 1972. Gustounos moito que xa agarda unha especial relación coa temática da auga e ao mesmo tempo coa noso proxecto de centro. O noso centro é como xa dicimos, o CPI das Mirandas, de Ares. Somos caro rapaces de sexto A de educación primaria. Hugo Martínez Cortizas, Gonzalo Martínez Couce, Isaac Touce, el José Manuel Pajaraui, Carlos Aguilar Martina. E aí vai o noso rap. Teño un barco de xoguete en el me quero embarcar, polos mares dos meus sonhos que me dera navegar. Navegaré por mil ríos, sete mares sin cruzar, no meu barco de xoguete cansarei de viaxar. No meu barco de xoguete, marinero e capitán, non teño miedo a tribón, ni me asusta o huracán. O meu barco de xoguete, o meu barco punto gal, verei terras, verei ilhas, verei mares de coral. Andi por todos os mares, xa cansei de viaxar, o meu barco de xoguete, xa ido meu lugar.